estábamos enganchados á súa toma. Esa comedia ten moito máis chispa agora que cando a votaron por primeira vez. Gaña cos anos. Vale. Auga vou a repoñer eu. Aí tes outros carallao. Eu vou na solucionar. Deixádeme falar. Solucionaos que vai con vosotros. Deme de algo a compañía. Olá. Eu saxofonista nunha orquestra. Na pachanga. Un mal baile, zas, caíndo o escenario. Cousas que pasan. E ti que? Tamén, un accidente laboral. En que traballas? Non me digas que tamén és músico. Parecido. Son xornalista. Xornalista? Como os carallache o pescozo? Metín os fociños onde non debía. É o que lles pasa aos que fan demasiadas preguntas. Entendo. Pensei que estando os dous fodidos e bebendo alpiste en horas de traballo se cadra querías matar o tempo laretando. Pero sei que olleron en directa. Atropeloume un coche. Carallo, iso ten que doer. Polo menos o tipo tería seguro. Non o sei, non parou para mosalo. Deus a fuga. Que fillo de puta. O fillo de puta non foi o condutor, senón o que lle deu a orde de que me atropelase. Queres saber como rematou o conto? Quero. Menos mal, ás veces teño a sensación de que esta historia só me interesa a min. Carlos, pon outra que lle vou contar a esta amiga con que quedou o conto do confidente Santiago Caride e o narcotraficante Urbano Puga. Urbano Puga, o constructor. É tamén o malo desta historia. Atropeloute el. Chegaremos a esa parte, pero vai ser mellor empezar polo principio. Todo empezou onte pola mañá. Estás seguro de que é o que queres? Non todos os días lle ofrecen a un dirixir os servizos informativos dunha canle de televisión. Iso non é o que che preguntei. Son cu de mal asento e xa levo demasiado tempo no Nordés. Segues sen contestar a miña pregunta. Estás seguro de que iso é o que queres? Sei que é o que non quero. E non quero traballar nun xornal controlado por Urbano Puga. O control do xornal segue estando nas mans de Amelia. Atacando. Cando o barco vai a pique, as ratas son as primeiras en abandonalo. Tomareino como un eloxio. Cando tes que incorporarte ao teu novo posto? Antes dunha semana. Demasiado precipitado. Sinto, Horacio, pero a decisión xa está tomada e nada me vai facer cambiar de opinión. Paulo, qué alegría. Hola. ¿Cómo estás? Apurado. Que? Como vas, Paulo? Agora non. Chamoume. Acabo de falar con el. Con quen? Con Santiago Caride. Está vivo e quere contalo todo. A ver. Unha pregunta. Quen é ese tal Santiago Caride? Non lelo Nordés. Home, eu son máis do Faro. Fas ben. Eu tamén estou por pasarme o Faro. Santiago Caride era o director dunha sucursal bancaria que desapareceu misteriosamente hai case 3 anos. Sobre el recaía a sospeita de que se dedicaba ao branqueo de cartos do narcotráfico. Hai uns meses apareceu o cadáver dun home nuns terreos que pertencían ao Urbano Puga. E un amigo da policía confirmou a miña sospeita de que eles tamén crían que aquel morto era Santiago Caride. E que o principal sospeitoso do asesinato era Urbano Puga. Despois de moito batallar cos meus xefes, conseguín que sacasen a noticia en portada. O que, como era de esperar, non lle sentou moi ben ao señor Puga. Pero metín a pata. As probas do ADN revelaron que aquel morto non era Santiago Caride. E quen era? Non o sei. Ese cadra nunca o saberemos. Entón aínda non se sabe que foi do tal Caride, do banqueiro. Non. Ata onte pola mañá. Eu xo daba todo por perdido e estaba a piques de marchar de vacacións. Pero recibí unha chamada. Son Santiago Caride. Fun correndo Nordés a contarlle o que pasara e subimos a azotea a falar. Está moi asustado, di que queren acabar con él.
E por que te chamou a ti? Confía en min. Sabe que levo moito tempo detrás do Urbano e tamén que case me matan. Que che contou? Que ten todo tipo de documentos. Número de contas secretas, transferencias... De Urbano? De todos. Díxome textualmente, teño todo o que fai falta para empapelar a metade dos narcos galegos. Sabe alguén máis? Só Berta. Mellor así. Intentemos manter isto en secreto. E dixoche Caride que quere a cambio. En principio só quere falar con nós. E onde quedaches con el? En Lisboa. En Lisboa? Sí, leva 2 anos agochado ali. Quedei con ele esta tarde. Ti non vas a ningún sitio. Como que non, Horacio? Home, Paulo, non estás en condicións de viaxar. Eva, eu estou perfectamente. Non! Ves, non podes viaxar. Horacio, vou eu. Eva, é perigoso. Déixame ir a min. Ti xa non traballas no Nordés. Acabas de presentar a túa renuncia hai 5 minutos. Ainda estou a tempo de rectificar, verdad, Horacio? Horacio, Ides ir os dous. Que Paulo vos diga o lugar e a hora da cita. E que vos dea toda a información sobre Caride. Saídes agora mesmo. Sempre que a nosa editora este de acordo, claro. A pregunta é, que quere Caride a cambio desa información? Seguramente cartos. Diso nada, non lle imos pagar un peso. Estamos a piques de coller a Urbano. Non nos podemos botar atrás agora. Pero ti pretendes que o Nordés pague por uns documentos que só valen para meter no cárcere o segundo accionista da empresa. Sí. Urbano avalou o crédito que fai que sigamos en pé. E tamén lle rompeu as pernas a un dos teus empregados só por facer o seu traballo. A situación é máis crítica do que ti sabes. Quero que vexas unha cousa. Que é isto? O informe da consultoría. Bótalle un ollo e dame a túa opinión. Recomenda que pensemos moi seriamente en publicar o xornal en castelán. Como? Se non incrementamos os ingresos nun 20%, imos ter que pechar. E segundo eles, esta é a única saída. Alfredo batallou moito para que o Nordés se publicase en galego. E a min tócame batallar para que se siga publicando. E, desde logo, ir contra o home que nos está salvando o pescozo non me parece a maneira máis intelixente de facelo. Así con todo, imos ver o que nos quere dicir Caride. Quen sabe, aínda estamos a tempo de tomar unha decisión pouco intelixente. Que teñas un bo día. Igualmente. Outra cousa. Que non transcenda o que falamos de publicar en castelán. Non te preocupes. Estás segura? Dígoche que sí. Queres que te dicir a dona Amelia? Vaya cara, pasou algo. Sabes guardar un segredo? Quen xo dixo? O rapaz de grafismo. Pero sei que a información vende máis arriba. Como cho conto? Dio lerche de sociedade, esa está ao tanto de todo. non o podo creer. Como es? Esta semana acabase o contrato, non creo que teña intención de renovar. Estás te preocupando demais, Abel. Ti crees? Sí. Mira, vai falar con Evo ou con Horacio, sabes de dúbidas. Non sei, pero para min que me van botar. Que va? Non o van facer. Sería unha putada. Hola. Hola. Así que tamén o sabedes. Ok. Que o Nordés se vai publicar en castelán. É certo ou é un ruxe-ruxe? É un ruxe-ruxe. Un ruxe-ruxe moi extendido. Pero non por iso é máis crible. Cal estimas ti que pode ser o grau de credibilidade dese ruxe-ruxe, Horacio? Non o sei, Hermida. Non sou un experto en rumoroloxía, así que non podería dicir o grau de credibilidade que ten cada un dos contos que soen cada día nesta redacción. Así que deixémonos de lerias e imos ao noso, que é tarde. Por onde empezamos? Ainda non estamos todos. Estamos todos. Faltan Eva e Mateo. O subdirector e a xefe do local non poden asistir á reunión, así que imos empezar sen eles. E por que non poden vir? Porque están ocupados nun asunto. Con que asunto? Con nada que vos importe, Cona. Sí, outra cousa. Tes que asegurarte de que os documentos non sexan posteriores ao 2007. Porque despois dese ano Caride deixou a dirección da sucursal. Sí, no. Sí. Mateo, tamén é moi importante saber cal foi o papel do banco. Que era o que sabían, se foron cómplices ou se taparon todo o asunto por medo do escándalo. Non te preocupes, sei perfectamente o que teño que facer. Sí? Por que carallo tarda tanto esta muller? Xa vou. Que pesado. A ver se máis claro. Vas pasar a noite fora? Sí. Con Mateo? Sí. Pero non me podes dicir onde? Non. Nin por qué? Non, no xornal pedíronnos que non lle cotásemos a ninguén.
Nin sequera o teu mozo. Nin sequera. Pero eu sei que o meu mozo non lle teño que dar explicacións, porque non máis vai pedir, e porque confía plenamente no que eu faga. Iso é moito a supoñer. Xa vou. Pero que idiota. Todo o que se te ocorra, non sei que son... Non te preocupes. A ver, Eva, é para hoxe. Pero cala dunha vez e prende o coche. Chao. Recordo os documentos antes do 2007. Vale, non te preocupes. Ti tampouco me vas contar o que está pasando, non? Adrián... Xa. Tens como volver a casa? Pois a verdade é que non. Queres que te leve? Por favor. Así que te deixaron tirar. Botei meses intentando atopar a Caride. E cando por fin se presentou a oportunidade de falar con el, deixaronme fora. Como botas? Dediquei moito tempo a falar con todos os que me podían dar algunha pista sobre onde podía estar, ou se seguía vivo ou estaba morto. Falei con Tito Camaño, un narcotraficante preso que Caride lle branqueaba os cartos da droga. Coa súa muller, Celia Lago, a quen perseguín pola rúa ata acosala como un paparachi de revistas do corazón. E ata falei co amante do Urbano Puga, Arturo Cameselle. Un momento, a ver. Dis o amante do Urbano Puga, o amante. O amante, sí. Logo, Urbano Puga é maricón. Pégalla todo. Joder, despois falan dos músicos. Pois mira, o tipo pinta non ten, A vida sexual do señor Puga non ten nada de censurable. O escandaloso é o que fai cando non está na cama deitado con alguén. Ala, cabrón! Para agora! Non dis nada agora! Non dis nada agora! Nada agora! En canto Arturo se deu mantido en pé, marchou do hospital e ninguén o viu por Vigo nunca máis. E iso que nunca chegou a dicir nada comprometedor de Puga. Todos lle teñen medo. Ninguna das persoas cos que falei se atreveu a dicir nada sobre el nin sobre Caride. Pero iso xa non ten importancia. O importante é que os meus xefes, Eva e Mateo, foron falar con Caride a Lisboa. E que Urbano Puga, e isto soube no máis tarde, estaba ao tanto de todo o que ian facer. Contactou con eles. Xa che dixen que Santiago está descontrolado. Se cadra porque ti non te preocupaches de controlalo. Non podemos permitir que fale con eles. Seguro que xa o tes todo previsto para que iso non ocorra. O que teña que ser será, pero non te precipites. Imos esperar a ver que pasa. Boa tarde. Boa tarde. Hola. Temos unha reserva a nome de Mateo Rúa. Sim, aqui está. Tenho uma suíte reservada. Unha suíte? Non, pois debe haber un erro, porque nós queríamos... Sí, unha suíte. Ti sin nada, somos unha parella que está de vacacións. Pero estás tolo. Sodes galegos, non? Somos. Pero galegos. Porque aquí chamanlle galegos aos do norte. Sí, galegos de Galicia. Eu tamén. Son da parte de Masaricos. Ben se ve. Alá o que é de turismo? Non, de viaxe de noivos. Ela leva o anel no bolso. De que lle queda grande, a que lle cae do dedo. Pero eu penso que é porque aínda non se afixo a que estamos casados. Sí, é que foi todo un pouco repentino. Suite 408. Obrigado.
Lisboa é a mellor cidade do mundo para unha parella de namorados. Así que pasadeo ben. Veña. Obrigado. 20 euros de propina. Estou de viaxe de noivo, síntome espléndido. Tía, que andas a xogar aos espías? É divertido, non? E cando se cho correu a atrapallada esa de viaxe de noivos? Aí sobre a marcha. Mira, este era o anel de meu pai. Por que non pedimos unha botella de champaña para entrar con bo pé na nosa nova vida de parella? Porque quedamos con Caride en media hora. Tiño que estar eu en Lisboa. Non te preocupes, Eva e Mateo saben perfectamente o que teñen que facer. Xa. Se segues así vas quedar manco, ademais de coxo. Para de comer as unllas. Non podo, Berta, estou nervioso, vale? Vais a ir todo ben. Non sei, algo me di que van ter problemas. Dicen a Caride que ir eu. Pode que cando vexa que foron outros, pois se nega a falar con eles. Pero Caride coñécete. Non, quedamos en que ia levar un exemplar do Nordés para que me recoñecese. Pero entón non ten por que saber que o que leva xornal non es ti. Tamén é certo. Naquel momento eu pensaba que estaba preocupado pola entrevista con Caride. Por se algo saía mal, ou se non se atrevía a falar, ou mesmo se non se presentaba. Pero agora sei que no fondo estaba preocupado polo que lles puidese pasar a Eva Mateo. A min Puga tiña má xurado desde o principio. Eu enfronteime a él en varias ocasións. El respondeu con ameazas, algunhas ben explícitas. Como sigas metendo os fociños onde ninguén te chama, vouche partir as pernas. Ata que ao final cumprí o prometido. Pouco lle faltou para matarme. Pero el non era o que conducía, non? Que importancia ten iso? Foi el o que deu a orde, diso estou seguro. O que quero dicir é que eu me sentía responsable polo que lles puidese pasar a Eva Mateo. A fin de contas, a guerra era entre Urbano máis eu. E teron falado con Caride? Estás seguro de que é aquí? Sí, o miradouro de Graza. É aquí. Xa son as 6. Pois se cadra botouse atrás. Ou se cadra foi toda unha broma e o que chamou a Paulo non era Caride. Non. Non era unha broma. Ola, son Mateo Rúa, subdirector do Nordés. Sí, sí, xa sei que és. Coñézote das noticias da televisión. Eva Mouzo, xefa de local. Esperaba outra persoa. Paulo non está en condicións de viaxar. Que máis sabe que estades aquí? Sou directora e editora do xornal, ninguén máis o sabe. Claro. Iso é o que din todos. Pois eu penso que o asunto tampouco tan grave. Hai un 100 de diarios en castelán e só 2 que publican integramente en galego. Ah, por algo será. Imagino que os que traballamos aquí tamén teremos algo que dicir. Iso espero. De son da escola xornalista galega do Xoán Barro e non me vexo narrando as crónicas deportivas co estilo sensacionalista do Marca. En primeiro lugar, o Marca é o xornal máis vendido de España. E en segundo lugar, Xoán Barro non é máis que un simple epígono do gran Matías Prats, o príncipe dos locutores deportivos españois. Dilo ti. Cancerbeiro inexpugnable, agónica pugna, colérica bancada, penalti fatídico, esquivo esférico. Todos isos non son máis que epítetos afortunados creados polo gran Matías. E que ti e Xoán Barro vos empeñades en trasladar do castelán ao galego.
Se temos similitudes é porque os tres bebemos das mesmas fontes homéricas. E falando de fontes, teme conta que vou mexer. Non sei como pode ser tan frívolos con este tema. Non son frívolos, son realistas. Se me dan a escoller, prefiro un xornal en castelán e circulando que non un en galego que teña que pechar por falta de ingresos. Sí, pero seguro que hai algunha maneira de superar os problemas económicos entre que deixar de publicar en galego. Sí, hai moitas. Por exemplo, a reducción de persoal. Recordo, criatura, que a primeira en quedar sen traballo, se opta por esta vía, va a ser ti. E despois todos os que tendes contratos en precario. Horacio, Sí? podemos falar un momentiño? É moi urxente. Home, non... Depende de para quen, Pois claro. daquela falamos noutro momento. Vale. Agora mesmo teño a cabeza a centos de kilómetros de aquí. En Lisboa, concretamente. Levo 10 anos lavando os cartos de moitos deles. E pode demostralo? Claro. Teño todos os documentos que o demostran. Números de contas, transaccións bancarias, constitución de sociedades fantasma, investimentos en fondos. Tamén ten as contas de Urbano Puga. Teño. Pero non te confundas, Urbano non é ninguén. Hai moita xente importante por riba del. Quen? Vale, de acordo. Dígame unha cousa, o banco estaba ao tanto de todas estas operacións? Ti que crees? A sucursal de Bayona movía máis cartos que a central de Vigo. Pero eles estaban tranquilos. Sabían que se os descubrían non lles ia pasar nada porque tiñan un cabeza de turco. Eu. Pero nunca se destapou. Vostede desapareceu e nin sequera hubo denuncia do banco nin orde de busca. Hai moita xente importante implicada no negocio. Policías, xuíces, políticos. A ningún deles se conviña que eu falara. Entón, por que o fai agora? Porque estou farto de que me dean polo cu. Eu tiña que vivir como un príncipe só por manter a boca pechada. E teñeme agochado nesta cidade de merda esperando a que calquera día me metan un tiro por aquí. E nunca pensou en ir á policía? Ti sabe lo que ia durar eu no caldeiro. Pode negociar. Hai arrepentidos que... Hai arrepentidos que viven agochados, cagados de medo nunha casa cuartel e negociando entrevistas coas televisións por 4 pesos. En fin, xa sabedes lo que vos ofrezo. Agora imos falar das condicións. Por que tardan tanto en chamar? Xa o saben todos. Que é o que saben todos? A túa intención de publicar o Nordés en castelán. E como saben iso, Horacio? Son xornalistas, Amelia. Teñen a orella posta. Pois nin é a miña intención, nin está decidido que teña que ser así. Aínda. Son eles. Conta. Se ten todo que ditemos material para emplumar a metade dos narcos galegos. Que quere a cambio? 3 cousas. Ofrécenos os documentos só se nos comprometemos a publicalos. Se é para silenciar a información, non hai trato. Non podemos revelar nin a procedencia dos documentos, nin o paradoiro de Caride. Que se lle ingresen 100.000 euros nunha conta. Que se lle ingresen 100.000 euros nunha conta a entrega dos documentos e outros 200 cando verifiquemos a súa autenticidade antes da súa publicación. Temos que darlle unha resposta mañá pola mañá. Mañá pola mañá. Non, de ningunha maneira. Eva, ímolo falar. Chámovos despois. Vale, ata logo. Amelia. Que non. Amelia, temos que facelo. Por qué? Porque é o que debemos facer. Agora só temos que agardar a que se decidan. E se se botan atrás? Iso non vai pasar. Xa, e se pasa? Calquera medio pagaría o que fose por unha exclusiva como esta. Calquera medio. Claro, pero que o Nordés non é calquera medio. Estamos falando de destapar os negocios sucios do segundo accionista da empresa.
E máis de xuíces, de policías, de políticos, de narcos. Sí, ímolas levar por todos os lados. Non serás ti a que se quere botar atrás? Home, teño medo. De que che peguen un tiro? Ou de non facer realidade o soño de calquera xornalista? Non sei. Mira, eu non podo estar aquí pechada agardando que chamen. Onde vas? O bar. Non podes ir só, espera. Por qué? Porque é moi feo que unha moza que acaba de casar ande polos bares só e borrachas no seu marido. A xente vai pensar que non te fago feliz. Un whisky con agua, por favor. Unha cervexa para min. Aí está outra vez o turista ese. Disimula que entra aquí. Moita gracia che fai esta payasada. Non nos sabes, tira, eh? Que tal, parelliña? Como andamos? Por aquí, matando o tempo. Bota outro. É o que ten o choia de viaxante. Por unha banda está ben, porque coñeces mundo, vas a túa bola, pero polo outro botas tanto tempo só que acabas pegándolle o piste demais. Así que é viaxante. Sí, pero en canto remato a xornada, quito o traxe, póñome cómodo, estea onde estea. Lisboa é un bo sitio para vir acompañado. Eu insistinlle moito a muller, pero non quixo, por non deixar sós os cativos. Xa. Pois eu, se non vos importa, teño un pouco de fame, así que vou sentar nunha mesa a picar algo. Mar de fondo. Algo así. Normal. Cando eu casei, fomos á toxa de viaxe de noivos. Todo luxo. Eu fui entrar no cuarto e deixar seco o minibar. Xa má reina ben boa. Ela puxose como un basilisco. É un sinvergüenza. Mira que emborracharte así na nosa primeira noite de casados. Cuidado, non lle faltaba razón. Así que pola mañá comprei un ramo de flores, leveillo, fixemos as paces e non saímos do cuarto en 4 días. Para que o matrimonio funcione hai que empezar con bo pé. Vai onde ela, fai as paces e procura que esta noite non a esqueza na súa vida. É un bo consello. Que pediches para cear? Outro whisky. Estou tan nerviosa que non me entra nada de comer. Cada un ten as súas maneiras de ocultar os nervios. Ti tes os whiskies, eu xogo aos espías. Pero ti tamén estás nervioso. Non vexes que levo todo o día facendo payasadas? Xa estou farto. Outro whisky para aquí, por favor. E se os papéis son falsos? Perdemos 10.000 euros. Eses son auténticos 300.000. Eses papéis valen. Pode ser a quen lle interesen. A nós só nos van traer problemas. É prestixio. É credibilidade. Paga a pena arruinarse por iso. Por ter a maior exclusiva periodística que nunca houbo neste país. Por destapar as contas do narcotráfico galego. Ou simplemente por facelo que un medio de comunicación debe facer ao servizo da verdade. No peor dos casos, sempre che queda a opción de vender e sair pola porta grande. Alguén haberá disposto a comprar o único xornal digno que queda neste negocio de merda. Sabes que? Que? É a primeira vez que estou en Lisboa. En serio? Estive moitas veces en Portugal, pero nunca baixei de Porto. Pois eu veño moito. Si, xa sei. Vinte pola tele, cando ardeu o barrio do Chiado, estabas aí no medio das lapas e dos bombeiros falandolle á cámara. Polo medio metinlle algunhas imaxes das casas caendo para darlle máis tensión. O número de sempre. Pois eu tragueino. De feito, estaba preocupada por se che pasaba algo. Seguro que desexabas que me tragase o lume. E se todo isto sae ben, que vai pasar? Pois que imos ser famosos e que nos van chover os contratos. Pois non sei se é o que quero. Era o que querías hai anos. Unha mensaxe de Horacio. A que esperas? Mira. Non, porque vai dicir que non. Oi, que carallo?
A ver, déxame ver. Din que sí. Sí. Dixeron que sí. Xa fixeron as paces. Que bonito amor é, xefe. Eu non podo facer isto. Eu quero a Adrián. A min Adrián tamén me cae moi ben. Somos uns fillos de puta. Sí, do peor. Isto non está ben. Non, pero vai estar mellor. Falou con eles. Que máis probas queres? Debémolo sacar do medio hai tempo. Non sei como podes falar tan tranquilamente de matar o teu home. Como se te che importase? Santiago era un bo amigo. E demóstralo deitándote co súa muller. Todo isto foisenos das mans. Ainda estamos a tempo de que non chegue máis. Se segue adiante, pode afundirnos. Fai o que teñas que facer. Eu non quero saber nada. Que fácil é pechar os ollos e deixar que sexan outros os que solucionan os problemas. Vostede ocúltame algo, dona Amelia. Non sei de que me fala. Sí que o sabe. Intento non meterme nas súas decisións como editora. A menos que esas decisións me toquen os collóns falando en prata. Somos socios, entre nós non debería haber segredos. E menos aínda se eses segredos poden afectarlle aos meus negocios. Diga dunha vez o que teña que dicir. Non o vou permitir. O que? Que o Nordés deixe de publicarse en galego. Chegáronme rumores por moitos sitios. Non hai ningunha decisión tomada. Só foi unha suxestión do equipo de marketing para subir as vendas. Pois que metan esa suxestión no cu. Non vou investir un peso no Nordés e o xornal deixa de publicarse en galego. É unha cuestión de principios. Está ben sabelo, pero non se preocupe. Antes de tomar unha decisión, penso yo consultar. De verdade? Doulle a miña palabra. Estaba convencido de que sería así. Non creo que vostede tome decisións que podan afectarme sen consultarmo, verdade? En fin, non a molesto máis. E non me di nada da última. Que última? Ainda non o sabe. Non? Claro, xa me parecía a min que non podía ser tan mal educada como para non darme en hora boa. Urbano, non sei de que me fala. Non se preocupe, xa o saberá ao longo do día. E dis que xa sabe o conto de deixar de publicar en galego. E tamén o de Caride. Non o dixo, pero deu-mo a entender. Está seguro? Non, pero tal como o dixo... Non sei, Horacio. Para min que o sabe. Se o soubese, faría algo. E ti crees que non o fixo xa? Vounos chamar. Que hora é? Ainda cedo.
ata cando vais ser cedo. Ata que faga falta. De gracia. Non collas. Teño que coller. Non tens que coller. Por qué? Porque ainda faltan máis de 2 horas para falar con Caride. Se cadra ten algo importante que dicirnos. Entón a quedar grabado no contestador. Se cadra cambiaron de opinión. Pero para eles quedamos nos coa exclusiva. Se cadra queren saber como pasamos a noite. Outra razón para non coller. Que carallo estarán facendo? Deixa de mirar para Horacio, vai falar con él. É alucinante. O que? O que acaba de chegar. Se veres cando vexe Horacio. Xa lle levo. Horacio, pódese. Pasa, pasa. Grazas. É que eu quería saber se xa decidiste se ides seguir contando comigo. Perdón? Non, que se ides seguir contando comigo nun futuro. Senta, senta. Ah, moitas grazas. Isto para ti. É que esta semana remata o meu contrato. Hai o contrato, claro. Sí. En fin, eu o que quería saber é se decidiste se ides seguir contando comigo ou non nun futuro, porque eu non quero meter presión, pero creo que neste tempo demostrei que vallo. Manda carallo. Que? Cando chegou isto? Acaba de entrar polo correo. Era o que nos faltaba. Que? Como foi? Non sei, non sei. Me marchou apurado co papel, non sei. Dixo que nos faltaba. O importante é o que pasou hoxe mesmo en Lisboa. O que me trouxo a este bar a beber e contarche a ti que non te coñezo de nada todo o que non podo contar no xornal. Hai unhas horas en Lisboa pasou o que eu tanto temía que pasase. Sí. ¿Qué? Que de qué? Como foi? Quedamos con el ás 12. Iso xa me contou Horacio. Entón eu non teño nada novo que contar. Vale, pero manténme informado. Ah, Mateo, ten cuidado. Vai todo ben. Con quen falabas? Con Pesado de Paulo. Sí? Serviço de quartos. Nós non pedimos isto. Estão convidados pelo senhor da 410. Aham. Obrigado. Bo proveito e boa reconciliación ao voso amigo de Mazaricos. Empeza a caerme ben o tipo este. Ainda nos queda unha hora e isto ten boa pinta. Eu estou morta de fame. Pois polo noso amigo de Mazaricos. Por aí.
Urbano Puga acaba de ser nomeado pola Asociación de Notables de Vigo, vigués, do ano 2009. Urbano Puga, na cidade, recoñecido empresario con negocios en sectores tan diversos como a construción, a pesca e a distribución de mercadorías. A asociación recoñece a contribución na creación de postos de traballo en Vigo e a súa comarca, labor filantrópico no estudo e conservación dos navíos de baixura e nas artes artesanais de pesca. Urbano Puga é, ademais, un dos principais accionistas do Nordés, o diario en galego da cidade, que ten máis de 100 anos de historia. Vigués do ano. Non lle deas importancia. É un título honorífico que outorga unha asociación de autodenominados ilustres, a cambio de favores. A Alfredo tamén lle darán. Que estamos facendo? O que debemos. Desenmascarar este tipo. Ti crees? Crees que imos dar feito algo contra el? A este non hai quen lle pare os pés, Horacio. A Urbano ninguén lle para os pés. Santiago Caride, teño unha mensaxe para ti. Ben. Agarda, iso teño que consultalo. Chámote despois. Está feito. Ten os documentos. Ten. Isto non debería acabar así. Aínda non rematou. Os xornalistas. Ese lles dixo algo. Sen os papéis non teñen nada. Pero, Urbano, eu creo que debería... Non, Celia, xa bonda de mortos. Que non lles faga nada. Entendido. Bo día. Bos días. Hola. Grazas polo almorzo. Non hai de que. Tiño pagado pola empresa. Eu son de almorzo lixeiro. Pero aínda así foi un detalle. Que? Seguiu o meu consello? Intentei non. Pois pola cara da súa dona, eu diría que a cousa foi ben. Que xa marcha? Sí, mándame de volta. Iso que dixei o traballo medio facer. Entre nós, puderon aforrar uns cartiños encargándolle o chollo a un portugués. O sea, ben profesionais, pero... Así son as empresas. Hai algúns aos que non lles doe gastar os cartos, non é? Sí. Ai, que sorte tedes. Boa viaxe. Nós xa debíamos ir marchando. Que pasou? Son eles. Dime. Estás no despacho? Estou no despacho da editora. Pon a RTP. Como? Que prenda la tele e poña la RTP. Que pasa, Horacio? Segundo os dados da polícia, o homem assassinado no elétrico pode ser Santiago Caride, diretor de uma sucursal bancária que desapareceu em Espanha há 2 anos por envolvimento num escândalo de corrupção e suposto branqueamento de dinheiro proveniente do narcotráfico galego. Tudo aponta para que o assassinato tenha sido obra de alguma das organizações mafiosas dedicadas ao narcotráfico que operam em Portugal, onde se presume que Santiago Caride estivesse escondido. Todo o que se proponha.
soubeno por Horacio, o director do Nordés. Chamoume hai un par de horas, o tempo que levamos aquí bebendo cervexas. É unha historia de carallo. Vala publicar? Seguramente non. E iso por qué? Porque hai verdades que só se poden contar nos bares. Carlos, cóbrame. No, por favor. Vigués do Ano. O meu oficio é a hostia. Eu sei que Urbano Puga fixo a súa fortuna con narcotráfico, que ordenou matar a Santiago Caride, que mandou que un coche me atropelase. Pero o único que podo demostrar é que é o novo Vigués do Ano. E iso é o único que imos publicar mañá. Urbano Puga, segundo accionista do Nordés, nomeado Vigués do Ano. Foi un placer falar contigo. Igual, amigo. O único que me doe é que o conto acabase tan mal. De quen dixo que o conto acabara? Non se me ocorre maior honra para un fillo desta cidade. Síntome orgulloso, emocionado e ao mesmo tempo tamén sorprendido pola concesión deste premio que evidentemente é inmerecido. E asegurovos que non son o único que pensa que é inmerecido. Urbano Puga, Vigués do Ano, onde imos parar? Aínda así vou traballar duro a prol da miña cidade para que ninguén dubide de que son merecedor deste premio. Señor Puga, a todos nos sorprendeu esta mesma mañán a morte de Santiago Caride. Ten algo que decir ao respecto? O único que podo dicir é que sinto unha tremenda dor e tristeza pola morte dun grande amigo. Lamento profundamente as circunstancias nas que se produciu a súa morte e espero que a policía portuguesa xa este facendo todo o posible para atopar os culpables. Quero aproveitar desde aquí para enviar o meu máis sincero e profundo pésame á súa familia. Algúnha pregunta máis? Sabela, tal como están as cousas, non podemos coller máis persoal. Xa. Entón vou ao paro. Pois sí, non che quero mentir, vas ao paro, sí. Eu tamén marcho do Nordés. Ofrecéronme a dirección dos servizos informativos dunha canle de televisión. Páganme moita pasta. Bos días. Bos días, señor Puga. Quería falar con dona Amelia. Dígalle que veño a confesar. Santiago Caride sabía o que lle podía pasar se falaba demais. Matouno vostede. Abonda xa de remexer. Amelia, agora non podemos rendernos. Sí, podemos, porque é unha batalla perdida. Estou arrepentida. Arrepentida. Arrepentida de deitarte con él ou de deixalo marchar agora. Ti quérela, non? Moito. Dixenche que non te quería ver máis por aquí. E máis eu xa non temos nada que ver. Entéselo! Fillo de puta! Deixeino todo por ti. Mandei matar o padre do meu fillo por ti. E ainda vas facer outra cousa por min. Deixarme en paz. É que isto de que o fagan a un Vigués do Ano impón bastante. A verdade é que sí. Ese cabrón intenta matarme e aí o tedes. Como se nada. Que faste aquí?